O Concello constatou na tarde de onte un incremento significativo do caudal do río Lérez, unha variación detectada apenas 48 horas despois de que o concelleiro anunciase que o baixo nivel do río pola seca obrigaba a tirar da reserva do Pontillón do Castro para garantir o abastecemento. Segundo os datos recollidos, o caudal medio pasou de 1,9 metros cúbicos por segundo a 3,10. Raimundo González cree que a empresa ENCE é a causante deste cambio. Nesta situación, dúas cuestións. Por un lado, deixamos de suministrarnos auga do Pontillón do Castro, porque mellorou sustancialmente a situación, e por outro lado, consideramos especialmente grave que unha empresa xogue desta maneira cos recursos hídricos de todos os cidadáns. Porque cando nos obliga a nós a utilizar as reservas que temos de auga do Pontillón do Castro, eles están despilfarrando auga. É dicir, eles están apalancando a auga e a que non utiliza a verten directamente á ría. Dende o Concello dixeron que teñen constancia de que onte pola mañá estivo persoal de Augas de Galicia en torno á estación de bombeo e viron a situación do río. Raimundo González di que todo apunta a que houbo comunicación entre Augas de Galicia e ENCE. De todos os xeitos, dende esta empresa, pola súa banda, din que a captación de auga dende a factoría foi a mesma que noutras ocasións e que a variación do cauce non garda relación co centro de operación desta empresa.